Centos de moteiros, na súa maioría chegados dende diferentes puntos da xeografía galega, pero tamén algún de fora, tanto de ámbito nacional como mesmo de Portugal, deronse cita esta pasada fin de semana en Ribeira para participar na concentración moteira organizada polo Club Reventapistóns. O bo tempo desta fin de semana e o atractivo das actividades programadas pola organización foi tamén unha das principais razóns de tanto éxito. O punto de encontro situouse no Paseo de Coroso, nas inmediacións do pabillón polideportivo. Alí tiña lugar o sábado a sesión vermú con mexillóns, empanada e mercadiño moteiro, ademais da actuación do grupo Drippers de Nando John. Ao longo da xornada desenvolvéronse tamén exhibicións de coches de radiocontrol e de freestyle, a cargo de diversos pilotos. Non faltaron tampouco as rutas pola comarca, que tiveron lugar tanto na xornada do sábado como domingo. Sen esquecer tampouco a homenaxe aos moteiros falecidos coa peregrinaxe de antorchas.